con Carlos Tresandí, como que non? Ola amigos e amigas, benvidos unha semana máis ao Como que non. Estamos no programa 297º. Queda moito para... Jobo, pexe. Se está queixándose, 10 segundos, son as 12, non son nin 5 minutos, e xa me estás a preguntar se queda moito para a final de temporada. Pero se chegou tarde. Claro, ademais, mira, chegaches polos pelos, estabas entrando pola porta e agora non foi nin Berto Romero nin Vos non tedes que gaitas. enfrentarvos a grandes poderes como Berto Romero. Xa, bueno, igual, xa nos contarás un día. Digo que se me falta moito, quedan nestes intres con 32 programas para rematar a temporada, aínda che queda. Quero dicir, é longa. Xa quedou máis. Xa quedou máis. Pero tamén estamos a 3 programas do programa 300. Sí. Lembramos a toda a xente que nos escoita, porque aparte que temos o que ven sendo o aforo de Lagulet xa case a tope. Entón, aínda se igual hai alguén... unha plaza máis, porque igual Dani chega tarde, hai unha plaza que bueno, igual... pero a de Dani o que ten é que como está na mesa imos reservala, imos 3 sorpresas, vale? Imos Vai vir Berto Romero? Non está previsto, pero nunca se sabe. Nunca se sabe. Ides compartir cadeira. Un día apareceu Gloria Serra en Lagoleto, claro. O sea que pode ser, non o sabemos. Claro. Digo que aínda se alguén está a escoitarnos, vai estar preto da cidade de Vigo o xoves 14 de novembro, que o día no que imos gravar en rigoroso directo, nos imos gravar, logo vais a ir en rigoroso directo pola radio, como sempre, o día 14 de novembro. Pois estades preto de Vigo, en Lagulet, na rúa Oporto 11, aínda podedes asistir, escribides un mail a comoquenonradio@gmail.com. Asuntades un código de barras de tomate frito de solís. Ok, se podedes, e se non de Yoplait tamén, que todas as marcas que podamos dicir que non existan xa. Bueno, se alguén Mr. Proper. Se alguén escribe un mail adxuntando un código de barras de OK, aínda que este a tope, eu meto a esa persoa no programa, vamos, segurísimo. Bueno, digo que enviades como que non radio@gmail.com indicando os nomes dos asistentes. Nos imos contestar. Se é que xa non entra ninguén, dicimos, mala sorte, se vaca, se coche, homenaxe a Mayra. Pouco serio correo se vas a poñer, mala sorte, pouco serio. Bueno, a ver, se axunta o código de barras de OK, non poño nada, vale? O se que non avisas directamente. Non aviso, non digo, directamente entra. Bueno, iso, como que non radio@gmail.com, non me lío máis, pero aínda hai algunha praza libre e estamos a piques de entrar nese programa 300 en 4 programas, 4 con este. 3, bueno, son de letras. En nada comeza o programa 300. Hoxe temos unha convidada que xa ia vir. Hai 3 tempadas, non puido vir por cousas da vida. Claro, ademais teño moita historia da que imos falar, porque como este programa está dirixido por min, claro, podo falar do que me pete. Xa o pon no guión. Sí. Claro, bueno, mira o guión, está preparadísimo hoxe. Dile a xente que a única instruccións que temos os colaboradores é que non podemos molestar a Carlos Tresandí. Efectivamente. Mentres fala non se lle pode. Nunca se fixo neste programa, baixo ningún concepto. De ninguna maneira. Mañá estou de onomástica. Todo de santo, é un concepto, é un dato que San Andrés. Non de Comesaña, si, non, San Carlos Borromeo, mañá 14 de novembro. Como Jaimito. Jaimito. Hoxe xa é 3 de novembro, porque xa é domingo. Os que están escoitando na FM, os que están escoitando no podcast, o que si non é AM non temos, non onda media, xa non hai, non. Onda media iso, agora pregunto porque hai xente que traballa tamén na casa, pero onda media dime que non. AM xa non. Non emite, xa nada. Pois non sei. Nin a Xe, nin a Radio María, nin nada. Non sei. A AM está guardada no almacén cos reproductores de beta. Correcto, sí, están ali todos os videocasetes. Todo EPM. Claro, pero non somos AM. Non somos FM. AM, somos AM, entramos aí na AM. Claro, na AM, non no PM. As 12:01 é AM. Somos AM ante Meridia, ante. Que longo vai ser este programa. Como a temporada, prepárate. Igual. Si non te queixes que te queda un programa menos que nós. Sí, iso é verdade. Claro, porque ti xa non... Porque lle queda un programa. Porque vai arañando minutos en todos os programas, entón... Bueno, claro, o mellor a fin de temporada teño que facer desconto. Prorrateasme. Claro, despois cobremos todos o mesmo. Especial solo con Dani Lorenzo. Claro, ao mellor tens que vir tiso no último para recuperar horas, como facíamos no instituto, ou en setembro, faz directamente un programa tiso
se renovamos o un Pero programa no verán, normalmente estamos aquí todos os días. Bueno, sí, pero bueno, Varias veces. Varias veces o día, ás veces. Sí, pero pois quedas no verán e repite ves ti todos os días a facer un programa só. Todos os días, xa falaremos disto. Bueno, temos unha convidada de excepción. Estou dubidando se seguir o libro de estilo do Como que non e poñer a sintonía agora, home, que son as 9:06. As 9, as 12:06, as 9 estou. Que va tanto atrasaron ahora. As 12:06. No, agora xa retrasan. Xa non me metín en leas de cambios de hora nesta temporada. Se queredes falamos diso cando chegue marzo. Pero Sí. podemos finxir que cambian a hora esta noite e dar instruccións a xente para confundila. Non, Lembrade, por favor, que esta noite as 3 son as 2. pero que iso xa Pero foi. este ano non se cambiaba. Claro, Pero hai iso- que cambialas. Cambiouse no PM e agora é no AM. Bueno, cada En un... FM, se tedes o reloxo, en FM tendes Son as 3, 7, son as 7. Son as 2 menos cuarto. Cámbiase hora e cuarto porque prorratea. Sí, claro, bueno, se seguides a hora de Dani Lorenzo, poñedes as 12:30 ou Eso que reloxo é queirades. analóxico, son 23 minutos. Claro, Hai sí, que sí, sí. retrasar. Correcto, bueno, pois nada, vou poñer a sintonía, que ase mellor, Sí, non sei nin que hora é. Bueno, as Por vista de 23 minutos. 4:20, igual. Veña, comeza o Como que non dai aí, Pini, por favor. Como andamios, como que non son nestes intres as 12 e 10 pasadas Foi da noite. como unha exhalación. Como? Como andamios, como que foi como Que pasa, non che se gustou? quedaba- Era como que non tiñas aire. Non che gustou a intención como Non. Bueno, pois Eh, espera un momentiño porque veña. subo un pouco, Pini, Dai. que vou entrar. Como andamios, como que non ers. Aquí está. Pero a mí pareceme moi falsa moi este xeito de Fernandisco. Claro, moi fernandisco. Había tempo que non saía. Pois mira, xa que falamos de En fernandisco. 2 dimensións. Que ben me ven esta referencia tan fresca como as que habitualmente facemos no Como que non, porque hoxe non ten que ver coa frescura da convidada, que sí que a ten. A frescura das nosas referencias. Non, a frescura non poña... É que claro, es que se non se pode dicir nada, Dani Lorenzo. Pero se non podo por caras na radio, cando vai a televisión ten sentido, pero na radio podo poñer pero se caras. agora Non vas a ir a televisión, Agora Dani. non vas a ir Tamén nunca, é verdade. non vas a ir nunca a televisión. Tamén é verdade. De todos os xeitos digo que sí que temos hoxe a alguén que ten a radio como casa, dende hai moitos anos. E como en España hai 100 anos que cumpriu hai pouco 100 anos a radio, non dende a primeira emisión daquel J94 Radio Barcelona, que foi a primeira vez que se escoitou unha retransmisión de radio en España, pois Aproveitaron para dicir eso. sí, bueno, que o guionista era limitado, non sabía das posibilidades. Como Dixo- evolucionou todo. Sí, non gañou moito a radio. Nos últimos 100 anos gañou moitísimo. Sí. Bueno, e logo tamén deixaron facer programas como este. Quer dicir, bueno, todos o pesan un pouco, non? Sí, O que gaña por un lado, perde por outro. De todos os xitos, digo que temos hoxe con nos a unha convidada que, como ben dicía, hai como 10 minutos, estivo convidada aquí, non puido vir hai uns anos, pero hoxe sí, xa vai facer acto de presenza nos últimos programas antes de que chegue ese 300 espartanos que imos realizar Juja. en La Gulet dentro de Juja. Non, ese era outro. Juja Sí, en outro, pouco Chimo Chimo Bayo. Bayo. Bueno, o día do 300 temos que facer espartanos e que todo o público faga Juja. Eu podo ir disfrazado de espartano Santoni. Sí, por exemplo, con un pano aquí, cun pano e encántame. barba. O de Espartano o Toreiro. Pero tes que vir con gomina na cabeza. Bueno, agora falamos de todo iso porque a pobre está agardando. Pero claro, espartano non é do que se fai os... Como se chaman? eso Estos, que para lavar os pratos. Bueno, os- igual, non é outra Non, cousa. Eso é esparto. Bueno, igual. Imos recibir, no como que non, no programa número 297, temos a sorte de recibir ademais a unha voz moi coñecida polos ointes desta casa, dende hai moitísimos anos. Vou aventurarme, pero creo que máis de 2 décadas por aí andamos. Un fortísimo aplauso para a nosa convidada destes días, que é Cristina García. ¡Vamos! ¡Excelente! ¡Iconoclasta! Bravo.
Cristina García, amigos. ¡Bravo! ¡Bravo! ¡Guantanamera! ¡Ay! Como mola. Otra vez, veña. ¡Veña, otra vez! Bravo. ¡Referencia! Reina do Venres Santo. Moi ben. Cristina García, que ilusión. ben, que ben. Que ilusión terte aquí. Que ben vida, Que ben. como que non esta Moitas locura. grazas por reconvidarme. Sí, bueno, Que non, home, iso bueno. foi un detalle. Sabes que pasa? Que eu teño un problema coas miñas axendas. Non é por mal, pero eu convido a xente hai Cantas aquí. axendas tes? Teño No, claro, varias. é que como non puiden vir a primeira vez, quedei en lista de espera. Loco, Entón tocoume 3 anos En despois. realidade non está reconvidada. É a mesma, é o mesmo. É como o público de Land Rover que me queda aí. Pini, dalle un pouco de chicha a Cris, que non, ti estás ben, porque imos escoitala ben alto e claro, unha muller de radio, digo, que, bueno, Cristina García e máis eu vou falar da miña vida, porque xa di, como é o meu programa, vou falar da miña vida. Cristina García e máis eu temos unha historia nesta casa, ademais. Bona clara, o de historia. E no fondo, é tamén unha das responsables de que eu este aquí, porque eu comecei en febreiro de 2008 en Mais Berberechos, un programa no que traballaba Cristina, que dirixía María Xosé Rodríguez. E xusto cando chegou a segundo, eu fui un día ali a facer unha cousa rara, chamaronme Rara. era. Chamaronme para facer unha, como se chama, un contacontos. Un conto. Eu contei unha historia de esdrúxulas. Dixen, isto foi o primeiro que fixen. Bueno, a xente miroume e dixo, está raro todo. Pobriño. Sí, dixeron, bueno, pero o mellor danos subvención ou algo. Imos chamalo outra vez. Total, cheguei o segundo día e fixen unha historia dunha fase, da historia de amor dunha fase de un neutro, que era unha historia de amor imposible, porque como era unha fase de un neutro, pois saltaban chispas. Ese día, que foi o segundo, resulta que María Xosé Rodríguez estaba de baixa porque non me acordo, estaba de baixa, tivera un accidente, unha cousa non grave, pero aínda estivo de baixa varios meses, e Cristina, que estaba de segunda, pasou a dirección, e chamoume e dixo, Cando marchaches, di a verdade, a segunda vez pensaches, non me volven chamar. Non me volven chamar. Entón, pero chamáronme unha vez máis. Entón dixen, vou facer... Son insistidores. Sí, bueno, algo deberon ver, non sei o que, pero algo deberon ver. Tiñan moita necesidade. Tamén pode ser. O pelo ensortijado. Algo deberon ver porque o que escoitaron. Total, que ao final fixeron, cheguei a terceira vez. A ver, podo dicir por que Sí. te chamamos a terceira vez ou non? Adiante. Queres Sí, sabelo? Sí, quero sabelo, porque total, agora xa pasaron moitos anos. Dalle. Pois Era un- dixemos, bueno, pobriño. Que cobre Ya empeza 3 mal. colaboracións e logo xa non o chamamos máis, pero bueno, por lo menos que leve 3. Que ben. Dixemos así. Que ben, pois iso está moi Pero- guai. E cheguei ese día. Como unha garrapata. No, pero- No, el non sabía que era é dicir, en principio a terceira estálo sabendo agora, porque eu nunca cho dixen, non sei se cho dixo. No, que ben. Mira, Ia era ser en último. plan, bueno, que veña un día máis pobre e xa logo xa non o volvemos chamar. Bueno, pois cheguei ali. E dixen, bueno, pois agora vou facer o que Vou me innovar, peta. dixeches. Vou facer o que me peta. Claro. Porque claro, a mí me dixeronme, ven contar un conto, e dixen, bueno, vou contar un conto, vale, pero entón fixen un sketch. Empecé a traer xa un sketch, e gravei voces e tal, e fixen un sketch que era máis alado, máis pacado, máis alá, que era non como a túa, que é así, tipo de Serio. paranormal, pero a miña era un señor que abría a boca e escoitábase Galicia en goles. Fun ali e dixen, total, sea a última, que eu tamén dixen, esta última, sea a última polo menos que vou facer o que me peta. E aparte, e aí comezou a miña andaina Flipamos. na Radio Galega. Flipamos. Hostia, esto- De feito, recordo que, como te dixeches, María Xosé estivera fora, e cando volveu, dixemos, María Xosé, acordaste daquel friki que veu contar 2 contos absurdos e unha máquina? Bueno, que ben. Unha máquina. Que ben, que E ben. dixo, non, si xa estive escoitando. Hostia, que guai. Pois Pois mira, claro, que- pero foi por facer o que ti quixeches facer aí. Claro, Era bueno. arriscado, pero no, el dábanos un guión das preguntas que tiñamos que facer, esas voces contestaban. Nos alucinábamos. Hostia, Era impresionante. E que aparte era unha cousa moi chula, porque eu chegaba ali e eles non tiñan nin idea De que ia o sketch dese entón día. eu levaba un Dábanos guión. un guión, ti sabías a pregunta que ias facer, pero non o que che ian contestar.
Claro, Non era, claro. Entón eu dicía, toma, entón imagínate, eu chego a Sí. conclusión, toma este para ti, este es ti, esta es ti. E aquí esta neste niña es momento ti. a falas ti e tal, pero claro, había unha voz que contestaba algo con sentido. Estuvo guai. Estivemos ali, bueno, e aí empezou. E aí empezou todo. Aí empezou todo, verdade, verdade. Está guai. Mira ti onde chegamos, e xa pasaron pois 17 anos vou facer, cuidado, pero se eu fago 17 anos, cantos anos levas ti na radio, traballando na Radio Galega, cando empezaches? Non, bueno, é igual, xa temos unha idade, non pasa claro, nada. sí, que é verdade. íamos É facer? como outro día un ointe que dixo, Cristina, ti que tes 40 e tantos, e digo, este señor, porque sabe que eu teño 40, porque me bota 40 e tantos. Entón volveu mandar unha mensaxe, porque isto vai por mensaxes, Sí, non? lo sei, Volveu lo sei. mandar un audio e dixo, bueno, porque eu no ano 2000 xa te escoitaba e supoño que non eras unha nena de preescolar cando estabas ali. Bueno, tampouco se pase. Claro. Pero que... No 99 empecé No, na 99. radio. Ou seja, que cando digo máis de 2 décadas... Son 25 anos. Son 25 anos. Fíxate. Bueno, Pero non nos aparento. Non, verdade? non, dende logo, eu Estás- estou abrallados. non, 25, é verdade, é verdade. E xa digo, eu a verdade é que teño un problema porque eu comecei tarde, quero dicir, tarde porque eu comecei con 30 anos na radio. Tarde para estas cousas do artisteo. Xa en plena crisis. Eu xa cheguei coa crise. Entón, non teño tampouco a sensación de que pasara tanto tempo No, eu tampouco. ata que empezo a ver datas. Claro. E digo, Sí. ostras, pero isto... Ou nenos que medran. Bueno, claro. Non sei se... É máis, cando eu empecé en máis berbrechos, non nacera Non Carlos. nacera tú, eu acordome que non naceu a túa filla, que ten agora... 16 acaba de cumprir. Hai nada, o mes pasado en outubro. Claro. O sea, fíxate, o 8 de outubro, aí xa un máis... Bueno, un problema menos os que dun tedes mes. fillos, tamén. Como? Porque os que tedes fillos Os que non nos sodes temos non máis- somos tan sodes máis conscientes. Sí, conscientes é da certo, idade é que certo. tedes, Sí, sí. Para nós todo é igual, Sí. verdade? É como se non pasara Sí, o non tempo. cambia nada. Sí. Pero Os que- non vos creades, non vos creades, non é tan certo. No, porque- é verdade, para os demais, pero para mí non pasou o tempo. Pero para min tampouco, logo vexo que teñen Pero é 20 certo que anos. nos temos un referente. Claro. Claro, Na claro, sí, que é Tedes evidente. persoas na casa que vedes como xa non gatean. Bueno, digo vos pola miña experiencia, é que ao final, quero dicir, é como que o asumes e tampouco te das de conta. O mellor ti, claro, os teus aínda son Sí, son novos. máis ben pequenos. Pero cando xa teñen unha idade, unha vez que pasan o instituto, Cantos anos teñen, Dani, os teus? Teñen 9 e 4 anos. 9, 4. Claro. Imagínate que volvo eu, como que non, o día que volva, a segunda vez ou a terceira, Home, e diga, digo eu que- ten 18 anos o meu fillo. nós temos pensado Porque facernos fortes coa aquí. periodicidade coa que me convidas pode ser tranquilamente. Bueno, vale, primeiro puñal. Un pouquiño antes da xubilación de Carlos Tresandí. Se pode ser, a próxima. Bueno, Sí. isto xa queda. Non te preocupes que é máis. Isto para a vindeira temporada volves. Bueno, ao mellor volves esta temporada, Ah, sí, Bueno, cando? claro, Non me bueno, digas. xa veremos, xa A ver, veremos. vale. Isto ainda vas a estar aquí 3 programas. Xa falaremos de todo isto. Ai, convídasme o seguinte, entón. Sí, estás bueno, aquí, non é que nos temos que Ven, aforrar. ven, Entonces, bueno, algo é xa algo. Hai que Non, economizar. non te convida, Non te deixa salir. Sí, quedas aquí, hai un sofá aí detrás no Claro, estudio, entón xa quedas aí a dormir, damos muda limpa, por se tes un accidente, bueno, claro, xa sabes, claro, o típico. vale. En fin, pois iso, empezamos, eu empecé na radio con Cris, e lembro que ademais naquel primeiro ano aínda fixemos, porque ademais María Xosé aínda estivera uns cantos meses, ti e máis eu estiven contigo xuntos un anaco longo de tempo. Lembro que fixen as miñas primeiras excursións fora, que era moi guai porque cando cando facíamos programas fora. Sí, programas no exterior. É como no cole. Sí. Hai excursión. Ah, que guai, pois vimos. Lembro que Onde fomos? foramos no norte. Festival on off que era en Ribadeo. Estivemos en Ribadeo. Non sei, sí, un festival de Ribadeo, pero o festival era de curtas. De curtas, on Sí, off sí, chamábase. sí, Iso foi no 2008. E despois creo que fomos ti e máis eu. Bueno, logo pero creo que xa está María Xosé, lembro que fomos a Xinzo, a Foz. a Foz pode ser tamén, a Xinzo fomos a un entroido, que tivemos sorte porque fomos un domingo pola noite, que era o día de relaxación, Sí, que non estaba, bueno, relaxación. porque claro, ali no triángulo máxico non se anda con tonterías, o mellor acabas enfarelado ou cheo de formigas ou o que sexa. Aquel día foi unha cousa tranquila, foramos a facer máis berberechos, porque máis
Mais Berberechos era un programa que se emitía xusto a estas horas. Estas horas que estamos no lugar de máis berberechos agora. É Mira que que, eu que volvo momento, outra vez, sí, non, sí. non evolucionei nada. Pois, e por que non fas un como se di Tiene que agora? facer un revival tipo destes de Tipo como os de Friends que se Supermartes, xuntaron. Friends, Non, e tal. claro, pois os demais berberechos. Joder, Convidas pois- a María Xosé. Ostras, E a pois- min tamén, pois claro. está guai iso, Claro. Bueno, imos facelo para esta É temporada. replicar o máis E berberechos. replicar. Boa, replicar o máis Berberechos é complicado. Quedar Bueno, en sitio que haxa a ascensor. ver, E volves facer un conto daqueles absurdos. mira, non o ia dicir, pero tiña pensado para o programa 300. Sí, claro, agora roubame a idea. No, bueno, igual, non digo nada. No. De todos os sitios, sí que me parece guai. E ademais, aínda podemos xuntar a uns cantos. Podemos facer máis berberechos ao reencontro. O reencontro, claro, por que non? Isto hai que pensarlo para galega. Aquí hai... Igual fan un programa da TVG con isto, Por iso, cuidado. Sí. Hai que pensar... Bueno, hai Un que... día traes os demás berberechos aquí e das nos libres ese... No, ese- No, eso tedes que quedar vos. No. Quen nos aplaude, entón? Claro, ademais, Para clappers. para que entendades, o concepto do como que non, no fondo, o espírito do programa ten moito que ver con máis berberechos e ao final era un programa De bo rollo. gamberro, de bo rollo de pola noite, de madrugada. Era un programa, era un programa arriscado, Quero dicir que Sí. non atopamos... Non era un programa típico desa hora. Non, ni sequera era un programa típico. Non era un programa típico, pero o mellor ás 12 aínda, pero é que Sí, durábamos logo ata xa, ata as 3 da3, madrugada. E acordaste cando cambiaban, antes que falabas ti do cambio de hora, cando cambiaban a hora e as 3 volvían ser as 2. Boa, sabe que cando vos dixen eu moitas veces neste programa que sabedes que na radio todo E a repetir todo outra vez. Sí, era todo, hai un rexistro judicial na radio, pero cando pasaba iso, había unha hora que se perdía, porque non sabemos nunca que se puido dicir nesa hora que non existe. Que non porque existe, non podes recuperala. Non é recuperable. Bueno, Ou é a hora da ira. Claro, non, é Ahora que acordame que unha vez podes abríramos sacar o odio nesa. Unha vez abríramos teléfonos para que a xente aproveitara esta hora que non existe, diga vostede o que lle prete. porque non vai quedar registrado Claro, ningún lado. non van quedar testemunhas. Bueno, agora mellor xa era distinto. Non, agora bueno, non sabemos. Bueno, é igual. Non damos ideas por si acaso. Bueno, imos comezar o programa porque, home, sí. Imos comezar o programa. Claro, es que Veña. isto era o preámbulo. Hai a sintonía, o preámbulo. Sí. E imos comezar con efemérides. Porque imos seguir Aleatorias. falando de radio, de todo iso, pero primeiro temos o mellor analista de efemérides da historia da humanidade. Bueno, que sei que o único, o mellor, que é Alejandro Martínez Pini. Entón, imos utilizar o noso xerador de números aleatorios e con o noso xerador de números aleatorios vas escoller o show un día e un mes. Vale, a ver se me sae, aquí estamos. Entón, vouche poñer do 1 ao 31, ti daslle a xerar. Vale. E o que saia, pois les, a ver, dai aí que che saiu o este Onde de arriba. sai? Aquí, Ah, a xerar, o 5, ¿no? O 5. Os dous parrulos. Efectivamente, moi ben. E imos ver No, o mes. Wow. E o mes? O mes agora dalle a xerar e O 9. o 5 de setembro, mira, foi casi 5 de setembro. No, es nuestro aniversario. Bueno, eu des Mecano sin as todas. Non sei por qué aínda, pero todas. As de Malinche no, pero as de Mecano sí. Oh, Imos Malinche, ver. que experiencia. Fuches a Malinche. Funa Malinche. Fuches a Malinche? Sí, non sabes esta historia? Ostras, pero Dani Lorenzo, espera que vou facer Cos que denunciaron a... Estaban ainda os que denunciaron a Nacho Cano. Supoño que Supos sí, que sí. supoño Bueno, que que vos, sí. vos en el Cinemanicomio fixestes nun momento unha entrevista cun dos autores do libreto dunha No, un dos autores do libreto, con David Serrano, director de cine, autor do libreto de O outro lado da cama, por exemplo, Sí. e autor do libreto de Hoxe non me podo levantar. Libreto que non firmou, que negouse a firmar polas inxerencias de Nacho Cano no libreto. Como tiveron que ser as inxerencias e como ten que ser o carácter de David Serrano, que veu invitado, e logo se queres conto por que veu invitado. Sí, sí, porque ademais lembro que foi unha resposta. Sí. Foi como dixeron algo, el como que se viu arriba. Sí. E ao final convidárono e foron colegas. Fixémonos Pero amigos, sí, fixéronse, pero bueno, agora Pero falamos. agora falamos, sí. Imos ver que pasou un 5 de setembro, que como podes imaginar, Pini, pasaron moitísimas Moitas, cousas. Un 5 de setembro, imagínate, por exemplo, o 5 de setembro de 1646,
obispo de Puebla, don Juan de Palafox, Pero de que Puebla? de Puebla, Se va o de Caramiñal. Puebla, de México. Estado Libre de soberano de Puebla en México. Pois o obispo de Puebla, don Juan de Palafox, fundou a Biblioteca Palafoxiana, primeira biblioteca pública de América. Qué creatividad. Esta é Bueno, é moi importante. É importante, bueno, Por iso se celebra o Día das Bibliotecas o 24 de outubro. por ese mesmo motivo, efectivamente. Claro. Pois nada, con este dato que temos, xa temos unha data, temos unha efeméride, temos Seica, o mellor analista de efemérides deste lado da FM, Alejandro Martínez Pini. Guajiro. Alejandro Martínez Pini, recogido tu rebaño, que nuevas me traéis? Queres que se lembre o que ven sendo a efeméride? Un 5 de setembro do 1646, obispo de Puebla, don Juan de Palafox, fundou a Biblioteca Palafoxiana, primeira biblioteca pública de América. Algo que engadir a isto? Sí. Despois Palafox fundou tamén unha cadena de televisión. Sección de Pini, amigo. Foi Palafox O Palafox. a emitir, efectivamente, moi ben, grazas, Pini. Eu non estaría tranquilo sen esta sección do programa. Moitísimas grazas. Bueno, dicimos que hoxe estamos falando con Cristina García, vai estar connosco nos vindeiros 2 programas xusto Antes do 300. Do 300. Bueno, pero iso é importante Sí, tamén. sí, está moi ben. Bueno, está ben. E a dicir, es como os teloneiros, non porque houve moitos teloneiros tamén. O sea, Antes de min. antes de ti. Non lle chames teloneira. Por chámalle iso. Mira, preliminares, como preliminares, que sempre din que son moi Preliminar- importantes. son Din moi que son moi importantes. importantes. Pois por sí, aí. pois é que ao mellor para logo facer ben o 300 hai que vir ben preparado, no 299, no 298, Exactamente. vale? Pero xa que estamos falando de radio, hoxe, aproveitando que temos aquí a Cristina, queremos facerlle un test moi especial radiofónico, pero antes temos a un convidado, un colaborador que sempre aparece de cando en vez, de que este ano estreou a súa sección CCCP, Consultorio con Capelán Pregunta. Todo por facer o xogo de palabras. Sei que ten algo preparado para Cristina García, polo tanto, Pini, imos cunha nova edición do CCCP. Ola, que tal, amigos e amigas do Como que non? Son Pepe Capelán. Aquí estou coa miña sección CCCP, Consultorio con Capelán Pregunta. A sección, como todos sabedes, máis aclamada en todo... Bueno, a sección que teño, que se me ocorreu a min así unha tarde que tiña presa, pois bueno, dixen, pois vou preguntar. E a miña pregunta é para Cristina García. Que tal? Como estás, Cris? Ben, eu sei que ti eres unha grande apaixonada das radionovelas, das ficcións radiofónicas e que mesmo participaches en algunha na Radio Galega. A miña pregunta é: que historia real xornalística dos últimos tempos, das que máis che chame a atención, che molaría converter nunha ficción sonora? Moitísimas grazas, Pepe. Bueno, pois esta é a pregunta de Pepe Capelán. Que cousa así real me gustaría convertir en ficción sonora? Claro, facer unha ficción sonora, aparte agora que sabéis que, por certo, parabéns a Pepe, que hai 2 semanas gañou a mellor voz nos Podcast Days. Tentarei lembrarme do podcast porque falo de memoria, pero agora buscámolo, pero sei que Outro participou- premiado no programa. Moitos Sí, premios, sí. claro. Participou nun podcast bueno, agora dime o nome Isto é un no Dani. parar. Nada, que parabéns a Pepe, que Menos estamos moi orgullosos e agora xa damos toda a información dende a redacción. Dani Lorenzo está preparando. Pero antes de que nos dean estes últimos datos, non notes, bueno, ao mellor tardamos un pouco, pero está o equipo de documentación do Como que non tentando Recursos humanos. Recursos humanos, era a ficción sonora, por certo, gañou mellor voz nos Podcast Day, que se celebraron hai 2 semanas en Madrid, como mellor voz nunha ficción sonora. E por iso,
que ficción sonora, porque aparte ti fixeches varias. Encántame. Na Radio Galega. Sí. Encántame. Fixen unha radionovela que tivo 200 e pico capítulos. Correcto, que Cuidado. podemos escoitar en a Galega. En a Galega Audio están, non todos, están como 60, temos que subir o resto. Vale. Están, creo que como 60 ou 70 capítulos. Claro, iso está nun contexto de que se interpretaba en directo. Bah, que... Non? Pero bueno, eu logo últimamente en Nadal estamos facendo tamén cousas. Sei, tamén. no. Tamén estamos facendo ficción sonora. Gústame o de guionista, pero a min gustame máis o de actriz. Sí, molache moito. Eu considérome modestamente a Meryl Streep da radionovela galega. Porque encántame facer acentos. Por iso te gañei, porque deiche un guión un día. Claro, Dixo que claro, venga, claro. vou interpretar. Tamén Ten que quedarse este rapaz, porque danos guións. Danos guións e facemos papéis, interpretamos. Entón, ao final, eu fago guións para min. Claro. Despois Sí. o resto, claro, porque que me mola interpretar. Encántame facer acentos nos personaxes. Pepe Sí, Capelán que preguntaba. o que quería saber é que cousa así de actualidade me podería inspirar para unha Sí, algunha noticia ou algunha nova de actualidade que Algunha noticia, aínda non que sei, non botádeme sexa, unha man, que? aínda que non sexa unha cousa. A ver, eu inspírome moito na realidade, pero non en cousas ao mellor supercoñecidas. Eu inspírome en cousas que me pasan ou que lle pasan a xente coñecida, pero non tanto a noticias. Cristina García mellora a ficción. Polo que sexa, va sí, mellorando a ficción que supero. podedes atopar en podcast na Galega Audio tamén. Sí. Pois non sei, home, esta semana xusto esta semana non, a semana pasada, cando atopamos o de Rejón, por exemplo. Claro, de Rejón, pero é moi heavy como para... Eu son moi de comedia nos meus Claro, guións. pero non mellor esa de entón comedia eso non non- comedia. esa de comedia claro, non. que logo eu a verdade é que o de Rejón eu estive enganchada, Sí, toda noticia. normal, ti é moita xente. Eu estou moi claro, eu o mellor en tema noticias enganchome moito os dramas, porque engancheime moito a Chabelita tamén a semana anterior. Foi terrible de Chabelita, a nena adoptada que Moito mellor para unha ficción. Claro, bueno, podría Pero- inspirarme esa nena adoptada non admitida na familia, aí que tes- se fai distinción entre o aí fillo tes biolóxico opcións e a adoptada. de poñer notas cómicas. Sí, Quero dicir aí que dame bo máis título. opción Que que o bo de título, Rejón. Adoptada. A adoptada. Adoptada, sí, é moito de radionovela, Sí, pero sí. Pois mira, sí, collo o de Chabelita. Bueno, pois nada, Pepe, xa sabes, está contestado. Cristina García dentro de pouco estreará A adoptada. na Galega Audio ou na Radio Galega, xa veremos, Bueno, isto queda aquí anotado. Non Pois sei mira, como teño que facer unha para Nadal, eu vou anotando esta idea. Pois mira, adiante, pensade. por suposto. Mira, se serviu de algo vir aquí, pois Pois mira. mira. O Nadal da adoptada. O Nadal da adoptada. E que ademais unha adoptada en Nadal, claro, e que iso é como Que cuenta de la farán pero claro, nesta historia tan cruel, esa cea de Nadal que lle poñen unha mesa aparte á adoptada. Come co servicio, come co servicio. Guai, Imagina. que iso xa está Buah, que escrito, drama. é a Cincenta. Iso xa Sí, está verdad, xa escrito, existe. bueno, Eu pero... imagino máis como a nena dos mistos de Dickens. Sí, a nena dos mistos, unha cousa así. Bueno, en fin, pois nada, Pepe, xa sabes, adoptado ao mellor próximamente na vosa radio, na radio pública, con Cristina García. Pero agora imos falar de radio. E xa que viña Cris, é unha muller que eu vencello directamente co medio radiofónico, 25 anos, e que dice pronto, Pois teño unha sección, sabes que facemos unha sección sempre dedicada aos convidados ou ás convidadas que veñen, que está personalizada, e decidín que hoxe estaría ben coñecer un pouco máis a traxectoria radiofónica de Cris cun test radiofónico. Vale. E como teño unhas ideas brutais, digo, como lle chamo a esta sección? O test radiofónico. Dixen, vale, pois o test radiofónico. E o test radiofónico ten un asinto que é un pouco unha homenaxe á radio. Vale, Pini, por favor, que comece o test radiofónico. Cibergal. Gran. ¿Es así? Cibergran. Cibergal.
o test radiofónico con Cristina García. A ver, lembramos grandes momentos da radio deste país. O momento Fibergrán de Pomares, do que falamos moitas veces neste programa. Fibergrán, o mellor alguén non o escoitou nunca. Bueno, pois era noutra radio, pero da igual. É unha homenaxe a Pomares, que Pomares mencionámoslo moito. Fibergrán! Pomares era o do polvo de estrellas. Sí, pero presentaba. estaba obsesionado co final de 2001 Odisea, Sí, non era ese. como Nolito. Como Nolito. ¡O Manolito! Sempre berraba moitísimo. ¡Hai café en el Beach! Unha cousa terrible. Aparte cabreábase moitísimo porque ia en Antena 3 detrás de García. Pasaba unha cousa, que García facía o que lle saía dalí. Entón, Super García en la hora cero comezaba ás 12 e despois remataba cando a García decidía. E claro, despois de Super García viña Pumares. Claro. E Pumares Viña a hora que a García lle viña. Tivo programas de isto é real como a vida mesma. Tivo programas de dicir comezar a sintonía de Polvo de Estrellas e dicir, bueno, pues y ya está, que no tengo tiempo. Isto é real como a vida mesma. Entón estaba cabreadísimo sempre. E logo estivo en outras radios facía E logo na tele tivo momentos así polemista, sí. con crónicas marcianas e cosas así en varios programas. Pero logo estivo nunha radio na que facía un programa cun médico e un dos produtos Sí, era creo que me Fibergrán, acordo. Claro, que era isto que se Pois o de Fibergrán non me acordaba, pero do programa, eu creo que era Radio Voz. era en Pode Radio ser? Voz, paréceme que sí. Sí, eran, eu non quería dicilo, pero sí era. Bueno, Radio non Voz. pasará nada porque Non pasa foi nada hai porque- moitos anos. Ademais eu creo que coincidiu que eu facía prácticas en Radio Voz cando ¿Sí? estaba Pomares. Pois chamou o unha sea, señora- non estábamos no mesmo sitio. No, pero chamaba a xente, entón facía consultas cun médico e o conto estaba patrocinado por un rollo de fibras, entendo que era, porque era un produto saudable, que era Fibergrán. Entón a xente chamaba e como esta señora nunca sabía pronuncialo, e Pomares agarrábase uns cabreos monumentais de Fiber, a ver señora conmigo, ver, gran gal, no, era unha cousa terrible. O meu intre favorito era cando dicía ao marido, ven, ponte ti e tal. E o marido tentaba tomar nota e dicía, que eu non lle entendo, iso son letras estranxeiras. E Pomares dicía, as letras son universales, non é cirílico. Brutal. Bueno, pois imos facer este test de Cristina García. Vouche facer unhas preguntas. Vale. E ademais, este test vai ter unha derradeira pregunta que nos vai servir para facer uns todólogos que a ver se esta semana entra, porque logo non nos entra que é a nosa bola extra. Porque, en Non fin. somos como Super García, temos hora de remate. Sí, bueno, non podemos dicir porque parece mal a Marcial que ven despois. Claro. Entón non podemos dicir saímos ata as 2:15. Non. Pois imos facer estas preguntas. A primeira pregunta, en que ano pisaches por primeira vez un estudio de radio, pero non como profesional? En que ano lembras? Ah, por primeira vez, claro, non como profesional. Sí, sí. Pois sí, lembro, espera, o ano era 90 debeu ser 94 ou 95. Lembras o Porque estaba eu en contexto? COU. Sí, estabas en COU. claro. O contexto foi excursión de COU de arte. Era de arte, íbamos para Salamanca, íbamos logo ao Museo do Prado de Madrid e tal. Sí, entón eu por unha noite decidín ir ver El Larguero de José Ramón de la Morena, que admitía a público, Sí. que podías ir ali en Gran sí, Vía era unha festa, 23, aquilo. era unha festa. Xusto me coincidiu que era un venres que non, pero bueno, había festa igual, el non estaba os venres. Os Sí, venres estaba eran Alcalá, non. Era Alcalá. Sí. Entón, fora ver, facíame ilusión sobre todo por pisar un estudio de radio, ver en directo como se facía. Con 18 anos, máis Sí, menos, xusto non? antes de, O claro, eu xa 17, tiña 18. idea de estudiar xornalismo e tal, entón como sabía que en ese programa admitían público, pois alá fun, mira, precisamente veu comigo, porque claro, as miñas amigas non lles interesaba nada, mira isto, menos un programa de fútbol. Non lle gustaba nin o fútbol Sabes nin a que radio, veu non? comigo? Veu comigo un compañeiro de clase, Tonino, que ata hai 2 anos foi o director deportivo do Celta. Ostras. Antonio Chaves. Ostras, mira ti, A vida unha tómbola. Sí. O mundo é un E pano. fomos os dous ali a ver Vale. o Larguero. Bueno, iso foi no ano, iso foi cando tiñas 18 anos. E en que ano pisaches por primeira vez de xeito xa profesional un estudio de radio?
Aínda que sexa, sí, Ainda que sexa de Radio prácticas. Calimero, Radio, Sí, como bueno, era? veña. Radio Medellín, que En era Radio Medellín. En Radio Medellín foi. Iso iso onde era era? en San Martiño Pinario en Compostela, En Compostela, cando eu verdade? estaba estudando, sí. Vale. Sí. Esta gustame moito porque eu creo moitas veces falamos Angiao e máis eu que Moitas veces falamos moitas, pero digo que disto concretamente que un cando vai facer algo na vida habitualmente, bueno, a xente que fai as cousas por vocación veñen dende case os comezos dende os anais da súa historia. Como era a túa relación coa radio de pequena? Que tes lembranzas ou resulta que non tiñan nada que ver coa radio, Sí. non che gustaba ou si? O que pasa que, claro, Bueno, imos eu falar de- podo ser moi extensa nesto, Es que supoño esténdote. que rápido. Bueno, non é igual. Pero conto rápido. Non van a Sí, entrar os- na os miña to- casa os tobólogos se non entran pa semana entra. que ven. Na miña casa sempre foron moi de radio, entón o meu pai é moi futboleiro, entón eu lembro eses domingos co fútbol que eu agora non soporto, que me perdoe Xoan Galán e o equipo. Galán, todo ben, Ben, Todo pero ben. quero dicir eu As gaunas, eu acórdome das gaunas, sempre Claro, había gol nas sí, gaunas. sí, en Cantarrana, O No, do pero Toledo verdad. era o salto do caballo. Sí, Salto, sí, señor. uns nomes, bueno, pois recordo iso e a miña nai sempre polas mañás tamén coa radio posta, sempre, non Na cociña? Na cociña, sempre, Buah. aínda segue agora, pero esa é a miña lembranza As sempre. radios- Non, eu escoitaba un pouco de rebote. Logo eu máis de nova escoitaba moito música na radio. Pois esos son típicos 40 principales, Sí. o que había, non? Pero despois, cando empecé a introducirme xusto na radio programas, foi precisamente con El Larguero, fíxate. E iso que eu non... Bueno, empecé a interesarme un pouco co fútbol, logo aburriume, debo ser a única persona que lle gustou o fútbol nun momento e logo lle aburriu, pero non eres a única. non son a única. No. Pero gustábame aquel programa, porque era un programa non estritamente deportivo, era un programa pero que era de deportes, pero era un programa, non? Eu creo que a radio nocturna ten unha movida que é moi... E logo escoitaba pois os seguintes programas que había e tal. Entón, A aí mí pasoume o mesmo empezamos que a ti con García. E a mí non me gustaba García precisamente, pero houve unha época que escoitaba García. Que pasa? Que estaba Avellán en la SER. Bueno, nos 40 daquela. Avellán que foi un fenómeno. E facía un programa que lembro cando eu tiña 9, 10, 11 anos, que se chamaba Barras e Estrellas e que tamén era nesa hora, era cando a cadena SER comezou a emitir a través de satélite. Ajá. Que foi pois mediados finais dos 80, non lembro exactamente o ano, pero foi por aí. E un dos primeiros programas que emitían por satélite era o Barras e Estrellas de Avellán, que era de 11 a 12. Por iso digo que, pero que claro, tampouco era un programa de música como tal, era un isto que estamos a facer agora. Sí, Era un sí, sí, pouco sí, un totum revolutum. Pero eu teño que dicir que ainda que isto de que me gustara a radio viña de antes, eu decidín estudiar xornalismo en terceiro de BUP e foi gracias á radio. Por unha cousa que escoitei, ademais acórdome un momento. Mira, a min dábanseme moi ben as ciencias. Eu ia por ciencias puras. Xa tiña escollidas as asignaturas de COU de ciencias, non? Entón, eu, sí, sempre me gustara o xornalismo, pero na nosa xeración, non sei se coincidides, había moito esa obsesión de o paro, non vas ter traballo e tal, non? Entón dicían, as carreiras de ciencias moito mellor, porque estudas o mellor. Fai algo que teña saída. Claro, era esa obsesión, fai algo que teña saída e tal, e non sei que, entón, pois as enxeñerías, mi madre, lle digo menos mal, as ciencias, tal, eu dicía, bueno, eu vou estudiar matemáticas, eu agora digo, pero como iba a estudiar en matemáticas? Aquí hai unha mesa que estudiou economía sacando un cero en selectividade. Bueno, eso tampouco hai que dicilo, non? Fuches ti. Sí. Entón eu xa fixera terceiro de BUP por ciencias puras e xa tiña escollida as optativas de COU todo por ciencias. Entón eu estaba no Bran na miña casa e escoito a radio. Tiña a miña nai a radio posta na cociña. Entón estaban falando precisamente de as saídas profesionais, os estudios e tal. Chama unha señora e dixo: pois mire, Iñaki, porque creo que era Iñaki Gabilondo. Mira, Iñaki, yo tengo un hijo, decía, eu teño un fillo que estudiou ingeniería non sei que e está no paro. E, sin embargo, teño unha filla que estudiou xornalismo e está traballando. E entón dixo, ostra, así que nunca se sabe, non sei que, non sei quanto. Eu teño que cambiar. E entón fun ao instituto
a dicir, mira, todo o que eu tal, quero desfacelo. Ostras. Acórdome que estaba ali unha das miñas profes, a de matemáticas, profesor, dicíndome, non, por favor, non cambies, eu, sí, eu Que vou pasaches cambiar. da opción A Tiña que a coller opción C. collín mixtas, porque Claro. porque senón eu non podía acceder logo a pedir xornalismo. tiñas que pedir tiña ou- que vir ou de letras puras ou de mixtas. Ou a B ou a C, que eran as que Exacto. tiñas. Sí. Entón a miña tiña matemáticas 2, Como pero a miña. tiña Eras que pillábamos os que non sabíamos que queríamos pois eu Sí, exacto. sí, pois exacto, pois foi o que pillei eu. Pero eu era como adaptación, entendes, a poder facer esa carreira. Dixen, pois vou cambiar totalmente o Buah, que movida. Que movida. En a casa, No, como na casa tomaron? É increíble porque respetaron todo moitísimo, guai. porque sí, Eso é importante, porque eu teño uns pais que, home, sempre foron moi de estar en riba, non, de que estudaras de tal e de, bueno, de controlarche moito eso, pero neste tema liberdade absoluta. Que ben. Entón, porque mira que cando alguén se ve, no, cambio todo, Bum. o normal é dicir, pero ti que dis? Bueno, eu vivín iso No, como... pero eles dicían eu vivín iso que como cando pai. eu dixen tal, dixeron que realmente que me vían máis como xornalista que como, Ostras, que como guai. matemática. Que como enxeñeira de camiños, claro. Sí, Bueno, eu vivino iso en primeira persoa con fillos. Non é tan grave, Claro, é que no fondo non é tan grave. Claro. Isto, o mellor, isto é malo dicilo na radio pública, pero como se perdes un ano. Sí. Quero dicir Exactamente, que non é Eu tan creo grave, que claro. nunha vida acabar a carreira con 23 ou 22 non vai a o mover 25 nada. non vai mover nada. En Ou fin. que acabas a carreira e que dis isto non é o meu. Tamén Que é, tamén sí. che pode pasar. Ou non acabas, Ou non xa acabas, te das claro. conta no terceiro ano de que non é o teu. Claro, O- o importante é ter a sorte de atopar algo que che gusta, aínda que sexa tarde. E ter un respaldo é fundamental, Sí, sí, porque sí. senón, bueno, imos seguir que Perdón, que me liei moito nesta Non, pregunta. está guai. Ti veches algún locutor ou locutora que che servise de modelo ou que admirases, non sei, hai como ademais ti querías facer xornalismo, xa nos dis que un pouco a radio tamén serviu en certa medida como vía para entrar na carreira. Sí. Algunha voz que admirases ou que teñas na cabeza ou que che veña alguén algunha voz ou algún locutor á cabeza. A min gustaba moito Gemma Nierga, que agora está na tele. Sí, están a dúas, Pero non? bueno, a min gustaba moito máis bueno, que non me guste, pero gustábame na radio É moito. outro rollo. E despois, fíxate que logo acabei traballando con ela, gustaba moito María Xosé Rodríguez. Sí, que guai, Pois sí. iso ter sorte, Sí, sí, sí. Eu flipo porque aquel día do que No, eu falábamos... acórdome a primeira vez que eu na radio vin a María Xosé Rodríguez, que Como a min. cheguei a casa e dixen, vin a María Xosé Rodríguez. Vin a de Pupo, lembrades, me estiven Claro, con claro. ela. Sabes? Eu era vina sentada ali Claro, mesa, que- eu que o primeiro día que cheguei sentei ali na redacción na primeira ringleira, creo que onde te esti agora máis ou menos nesa primeira Sí, ringleira sí. onde estás ti tes o teu posto e falei ali con ela e dixen, ostras, está da tele. Non, estabas un pouco flipando. Bueno, outra cousa, traballos radiofónicos, creo que algo disto falamos, dos que máis orgullosa te sentes, non porque fosen boísimos, nin porque tivesen moita, simplemente polo que sexa, porque acabaches de facelos ou tes pois unha querencia especial por eles. Non sei se hai algún que suliñe sobre os outros, ou hai moitos, non o sei. Bueno, pois non sei. Mira, eu creo moito en irme adaptando a situación na que estás, porque Sí. teño que dicir que, home, traballamos eu traballo nunha empresa que agora poñenche aquí, mañá poñenche noutro sitio, non? E non escolles ti sempre onde estar. Entón eu procuro, ou a veces lévame tempo, pero procuro buscar o que máis me gusta deso e facelo meu, sabes? O mellor cousas que en principio acabas de rebote nun sitio, dicir, bueno, pois acabar orgullosa e buscarlle o puntillo guai, non? Home, eu das épocas esas de facer a ficción todos os días, interpretar, teño moi bons recordos, pero tamén teño moi bons recordos pois das noites en máis berberechos ou de cando eu facía tarde. A tarde, claro. Cantos anos fixeches a tarde? Foron 7 ou 8, para min foi a mellor época, porque, bueno, tive moitos equipos, traballei con moita xente. Ti non sei se o lembras, pero cando volvíamos daquela viaxe da Festival de Curtas de Ribadeo. Que casi temos un accidente de coche agora que me acordo.
Iso, o meu cerebro borrou, non? A min acabame de vir agora cando volvíamos. Sei que volvíamos o día seguinte, lembras? Sí, Porque sí, claro, sí, a sí, noite sí. dormíamos ali. E lembro que na volta que íamos no coche da radio, íamos Sí. para a radio, para Santiago, díxenche un día, díxenche ali naquela conversa, xa nos coñecíamos dende uns meses, xa tiñamos unha certa confianza, díxenche, bueno, ti vas a acabar dirixindo un programa de radio, ti dixeches, que va, isto é difícil, porque claro, depende e tal, e mira ti, tampouco pasou tanto, iso foi no 2008 e ti empezaches na tarde 2011. Quero dicir que, bueno, nunca se sabe. Bueno, vou facer outra pregunta máis, que me Veña. quedan nada, un minuto. Non estades falando nada, os No, porque demais. estamos a escoitar, claro. Vaya programa de humor, non este? Bueno, chica, que isto A ver, non é un programa de humor. Bueno, é un programa do que sexa. É un programa de nostalgia. Cando foi do É un humor? programa de homenaxe de homenaxe Con á el- radio. A ver, parafraseando a Moncho Lemos, Non un me programa rin de da humor vida. con etiqueta de nostalgia. Claro, con etiqueta de nostalgia. Bueno, que estamos coñecendo a Cristina García. Non todo vai ser jiji jaja. Logo xa faremos, xa Xa non te non hai preocupes. nostalgias como as de antes. Claro, non. É un humor moi tímido, Claro. hoxe. Pero unha última pregunta que me vai non, vou recuperar, xa que me dixo isto, pois agora vamos facer humor para a semana que ven tamén. Veña. Ala, xa está, que teño 3 preguntiñas máis que vou recuperar para a vindeira semana. É de humor, pero se ven Cristina García despois de canto tempo, 8 temporadas, pois imos falar con Cristina García, que a xente dirá, pois coñecemos cousas de Cristina García que o mellor en todos estes anos de radio, pois o mellor non tiveches a Bueno, oportunidade pois, de de dicir. contar, verdad? Bueno, pois está, que pasa? Bueno, aparte, o humor é un xeito de facer a radio. Nós facemos nós non sei se somos un programa de humor, somos un programa de comedia. E logo tratamos temas, pero sempre dende E ademais, como vimos facer humor na noite na que se cambia a hora, lembrade que as 3 Non. Serán son as 2:30. As 2:45 era, non era? levaba 8 anos facendo este programa sen ningunha chamada de ninguén. E xusto, o Canto lunes, nos queda de programa? pois pouco porque Pois non rematamos a temporada. queda pouco porque este programa remata a unha ven, quédanos 2 minutos porque temos a Robert Carcos que ven tocar, senón non pode tocar. Que bo tipo, Robert Carcos. Sí, Robert Carcos ven tocar, que por certo a semana pasada estreou aquí en rigorosa exclusiva primicia mundial un temazo que xa podes escoitar nas redes sociais, que se chama Click, pero hoxe ven tocar outro tema, pero imos despedir o equipo. Pini, vouche despedir, estás Veña, despedido. chao. Alejandro Martínez Pini nos controles técnicos, Filipe, xa paso Dani por Lorenzo, despois. Pablo Sangiao, e o aplauso forte da noite para Cristina García. Bravo. Bueno, se non vos pareceu bastante comedia hoxe, non vos preocupedes porque volvemos a Non semana que parei ven. de rir. Vale, bueno, que pasa? Pero foi moi interesante. Falamos de moitas cousas. Xa está ben. A semana que ven temos concurso. Volve Cristina García para facer máis comedia aínda se Sí, cabe. claro, quedame pendente. Claro, pero Algo de humor. Non te preocupes, Vale. non te preocupes que temos moito ferro que pasar. E hoxe rematamos con música en directo como sempre, porque os músicos tamén tocan. A semana pasada presentou unos Click, que xa sabedes é o último traballo de Robert Carcos, que o presentou o sábado e interpretou no xusto a primeirísima hora do domingo neste programa en rigoroso directo e acústico, e hoxe imos escoitar outro dos seus temas, Entre mil temblores, que tamén nos interpreta como sempre coa guitarrita en rigoroso directo. Polo tanto, un fortísimo aplauso para Robert Carcos. Un solo pensamiento que me lleve hacia el Edén. Sacarte 2 palabras por cada acorde que dé. Verte aparecer cualquier noche sin saber que al rozar tu piel mi cabeza iba a arder. Y entre mil temblores mi cerveza sigue en pie. Y con casi 2 canciones la conciencia iba
se perdió. Cuando estoy durmiendo, despierto con esa voz que entre rotos me decía: tengo unas horas para ti. Y entre líneas decía que se lo decías a mí. Y entre mil temblores mi cerveza sigue en pie, y con casi 2 canciones la conciencia iba a perder. Y en mi cama estaremos tú y yo, y en mi alma el vacío que dejó. Sabores, mi cabeza sigue en ti, y entre mil rencores te vas a olvidar de mí. Y en mi cama tendré que abrazarme yo, y en mi alma